Efectivamente, non teño unha bola para ver o futuro. Eu espero, a verdade, habrá cambio de goberno. Eu non lle vou mentir a xente, habrá cambio de goberno, porque nos retiraremos o apoio que lle estamos facendo ao alcalde, sin lugar a dudas. Porque, volvo a decir, nos fixemos un pacto que significa que nos examinaremos eso aos 2 anos. Se as cousas foran ben, non habría motivo ningún. Por qué? Que yo sea alcalde ou non sea alcalde é irrelevante. Para este pueblo o que lle importa é que funcionen as cousas. E eu tamén, a miña ambición personal nese sentido estaría colmada. É dicir, por encima de todo que funcione o ayuntamiento. Se non son eu alcalde e funcionase con esta persona, pois, oye, non habría nada de que objetar. Nós sabemos que non funciona o ayuntamiento, e nós vivimos o día a día. O que non vivo o día a día pode estar coas cantos de sirena que llevo, cos cantos de sirena que hai por afora. Por qué? Unha cousa, acabo de poros un exemplo, é o relato que se conta para fora, e outra é a realidade que se vive dentro. Nós sabemos que, independentemente do que fagamos ou deixamos de facer, este ayuntamiento en pouco tempo está en el caos máis absoluto. É unha catombe. Total e absolutamente. Pero eso se ve, Eso se ve. O que vive o día a día o interno sabe como están as cousas. A ver, estes linchamientos de personal, estas cousas tampouco nunca houve. Houve tan malos rollos aquí no Ayuntamento de Santa Comba no personal? Pois eu creo que os hai. Agora os hai. Non ves que hai vendetas públicas, este pa aquí, o outro pa ali, non sei, eu creo que non as cousas están funcionando. Mire, en síntesis, este fai boa todos os que tuveron antes. E con eso xa é moito decir. E digo outra cousa máis, e nós tamén somos responsables deso. Pero non responsables das atrocidades, sino que somos responsables de haber confiado en que se lle quería dar un cambio a Santa Comba. Pero o cambio non pasa polas persoas, o digo, o cambio pasa polas actitudes, pola forma de facer. A forma de facer desta persona é peor que a dos anteriores. O cambio non é porque cambie el por este, por outro ou por outro nombre. Ese non é un cambio. O cambio é tamén das persoas, pero sobre todo das actitudes. E as actitudes son as mismas. O ayuntamento sigue anclado en el servilismo, en el amiguismo, en el clientelismo, en el comisionismo e en el chantajismo. Vin cousas que non vía desde hai moitos anos, que se amenaza al personal, que se lle dixa que se fai algo que nos lle mandemos, que se olviden, que os botan á calle.